o galego que escribiu o libro, non fun eu. Porque, en certa maneira, moitas das nosas mensaxes, moitas das nosas intervencións están feitas non só para os nosos povos, as nosas linguas, senón para outras, non? E por iso sí que quero agradecer, bueno, pois a organización destas xornadas, non? Mirade, 4 cousas sobre a situación actual na Galiza. Por exemplo, hoxe en día, a contrario do que sucedía hai 50 anos, onde o galego se aprendía na rúa de forma case espontánea, porque era lingua vehicular xeralizada, pois só é falada por un cuarto, de forma habitual, da xente nova, da xuventude. Mas temos que ter en conta que nas cidades, nas 7 cidades, Pontevedra, Ferrol, Compostela, Vigo, pois hai unha porcentaxe de uso da lingua entre a xente nova dun 4 ou 5%. É dicir, o descenso foi bestial nos últimos 20 anos. Por exemplo, o nivel de vendas de libros, un 7% son os libros que se venden en Galiza en galego. Nas cidades, a raíz da política lingüística que houve nos últimos anos,